sabedes o que nos fai sentir ver a todos os que estades ahora mismo aquí sentados. Isto xa de por sí é un logro, pero o logro o temos que conseguir o 24, cando por fin se pode decir que esta agrupación gañou as eleccións de Arbo. Bueno, a mí moitos xa me coñecedes de antes, e outros moitos me coñecestedes por unha situación vivida neste Concello, que non foi outra que esa injustificada moción de censura por aqueles que decían ser compañeiros nosos e que tamén decían que loitaban por un algo mellor, que decían que loitaban por un algo distinto e que decían que nunca se iban a xuntar con Horacio Gil porque estaban en contra das súas políticas. Eses dous persoeiros teñen nome e apelidos e son Pepe Simón e Salomé Troncoso, que traicionaron a Arbo. Estas dos persoas non só traicionaron o partido de Aiar, porque nos no noso eslogan decíamos que traballábamos por un cambio polo que este home que está aquí hoxe sentado, Luís, sí que traballou, igual que o Pique Leo, igual que o Pique Pablo, igual que o Pique Soca. Nos traballamos con realidades e a realidade é esta. E por eso hoxe estamos aquí, estamos formando parte desta agrupación de electores, porque o que queremos todos os que estamos aquí sentados é o mesmo, exactamente o mesmo. E non imos permitir que estes políticos que aparecen así a última hora e que fan as cousas por conveniencia gobernen en Arbo reíndose de nós outra vez máis. Non o imos permitir, porque nós imos estar aquí facendo campaña en contra dese tipo de políticas, porque Arbo é libre para decidir, libre para facer, e iso é o que temos que facer, loitar por os nosos propios intereses, os intereses de todos os arbenses, non a título personal por cada uno. Eles fixeron moi poucas cousas, nos fixeron moito dano, porque ainda por encima de estar peleando durante todo este tempo, volveron a poñer no poder a alguén que co que nos íbamos en contra. Entonces non temos nada que agradecerle, absolutamente nada, máis que a nosa pena polo que fixeron, que creo que xa se deron de conta, porque incluso algún del, mellor dito, el non vai tan seguida nin nas listas. Ou seja que, igual colleu medo, e igual marchou para casa dicindo non nos vamos a presentar nesta lista porque igual xa lle chegou o que levou, xa lle debería haber chegado, desde logo. Bueno, nos estamos aquí porque queremos firmemente neste proxecto e porque durante estes anos fixemos moitas cousas, moitas. Cando chegamos aquí ao Concello e quixemos facer o noso primeiro acto público, era aquí, neste Multiusos, nos atopamos que a semana anterior nos cortaron a luz. Cal foi a nosa sorpresa de que, falando o que tiñamos que falar, nos dixeron que esta luz, aparte deste edificio, está construído desde facía máis de 10 anos, estaba enganchada ilegalmente. Igual que estaba enganchado ilegalmente a Praza do Mercado. E igual que estaba enganchado ilegalmente o pai, que é a gardería onde levamos os nosos fillos e as nosas fillas. E estas persoas tuveron unha ilegalidade neses centros onde a xente participa moito, pois va ao mercado e sobre todo os dos nosos fillos. Eso non ten perdón. Hai que ter as cousas moi claras. Os nosos fillos non son mercancía. Os nosos fillos hai que protexelos nós como pais, pero tamén nos proteximos que están aí sentados nese Concello e eles non o fixeron. Bueno, non vamos a decir que tampouco non fixeron nada, porque non sería xusto, non? Algo sí que fixeron. Fixeron un plan especial, se fai uns tantos anos. Un plan especial é un plan para facer que unha zona, pois, que o mellor non se podía construir, se podía construir nela. Nese plan, é un plan especial que fixeron, pois, baixando hacia Portugal,
ali a mano esquerda, que casualidade, que ahora ali hai unha nova gasolineira, e que todos sabemos que é dono dela. Eso é unha vergonza, facer un plan especial a medida de uns poucos en vez de a medida de todos os cidadáns de Arbo. Nós o que queremos facer é que todos teñamos a vida dentro deste concello e non que só uns poucos fagan as súas políticas para o seu beneficio propio. Aquí hai que defender os intereses de todos. Nós tamén fixemos un plan especial, pero con moitos matices e moi distintos. O noso plan especial fixémolo nun terreno que donou aquí un veciño de Arbo, desinteresadamente, totalmente, para facer un centro da terceira idade. Cando se fixo ese terreno, foron todos os concelleiros, o Partido Popular, para non votar a favor, Horacio Gil, se levantou e marchou cos seus compañeiros. Pepe Simón e Salomé Troncoso quedáronse ali e non votaron a favor do plan. Ese plan foi aprobado só polos concelleiros que estamos aquí neste momento. Só por nós. Este non pode ser. Eu non me creo que a xente de Arbo queira de verdade que nos goberne xente como esta. Xente que só lle importan os seus propios intereses persoais e que pouco queren para algo ou nada, porque ahora está por encima, está por riba, vanse sacando fotos por todos os lados como se fosen eles os que fixeran as obras. Si, eles quitaron a foto, pero os cartos o deixamos nós. As obras que están feitas na praza que se fixeron, perdón, na praza de Abastos, na rúa Miguel Dávila, no Calexón do Milas, en Antonio Tobar, os arranxos que houve de pilóns e a construción de marquesiñas, igual que o Centro Cultural de Sera, que, por certo, non lle deixan utilizar os veciños, eses cartos foron todos deixados, xestionados por estes concelleiros que estamos aquí. Se queren aproveitar do que nos fixemos, eso que fan, aproveitarse do noso traballo. Mentras eles estiveron aquí, que nos vexamos, aparte do que nos deixamos, non fixeron absolutamente nada. Nada. Non fixeron nada, pero que nada de nada. Nós non queremos este tipo de xente que nos goberne. E por eso temos esta agrupación de electores que sabemos e estamos seguros que con vosso apoio imos a chegar a aquel lugar donde queremos e poder defender os vosos dereitos, que é o máis importante. Para finalizar xa, decirvos que eu creo non, estou segurísima, de que contamos coa mellor lista, porque temos unha lista que é unha lista equilibrada, con representación en todas as parroquias, e con outros mulleres, máis importante, comprometidos e con ganas de facer cousas. Eso é o máis importante. E non só temos a mellor lista, sino que tamén temos o mellor candidato. O noso candidato